Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis á miña canle de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe traio-vos un vídeo para falar de cosmética orgánica, desos produtos naturais que a min tanto me gustan. Os produtos que hoxe vos vou enseñar cheganme todos desde Foret. Deixo-vos toda a información na caixiña que tedes aquí abaixo de información. Aquí podedes atopar o seu perfil de Instagram e tamén a súa página web por se queredes mercar algún dos produtos de maneira online. Comezamos! O primeiro produto que vos quero enseñar é un desodorante, algo que todos utilizamos pero que creo que lle prestamos pouca atención. A min personalmente os desodorantes de rolón non me gustan nada porque deixan a axila toda húmida, os de spray non os soporto porque contaminan todo, así que levo moito tempo utilizando os desodorantes en crema. Non sei se os coñecedes, pero aquí vos lo presento. Este chégame desde Foret, ten unha fragancia de coco e piña que ule de rico que non vos imaginades, non utilizan nunca fragancias artificiais, é un desodorante 100% natural, que creo que isto é básico, e ademais xa vos digo, a sensación que deixa na pel é estupenda. É moi apropiado para as mamás que damos lactancia materna, para as embarazadas, eu diría que para todo o mundo, porque se podemos utilizar un desodorante natural, porque vamos a utilizar outro, non? Así que non sei se vos o coñecedes, pero se non, a verdade é que eu creo que é algo que debedes de ter, porque, xa vos digo, é natural e ademais que a sensación que deixa é maravillosa e sobre todo non abandona, que ao mellor decidesme vos, vale, é natural, pero ao mellor ás 2 horas xa marcha o efecto desodorante e volve a suor. Pois nada, en absoluto, aguanta un montón, xa vos digo que levo moito tempo utilizando e para a xente que non lle guste ningún tipo de olor tamén hai este mesmo desodorante sen ningún tipo de olor, que tamén o probei, incluso probei no embarazo porque non soportaba os olores, así que teño este mesmo pero sen olor. Isto é un acertazo, 100% natural. Imos co segundo produto, que é algo que creo que todas utilizamos a diario, que é pois esta barra de cacao, por decirlo así, que todas conocemos así, non? Esta barra que me chega desde Foret tamén. O que ten de especial é que ten factor de protección solar 30, que me parece algo moi interesante agora para o verán. Ademais ten un color moi natural, aporta unha cor moi natural, pero bueno, senón eu a veces botoa e se quero poñer un labial máis forte encima, pois poño encima, non? Entón utilizo a diario e agora para o verán, para ir á praia e así, pareceme algo que vamos, que é un produto que utilizamos tamén todas a diario e se pode ser natural mellor, como este que é natural e aparte pois aporta cor e sobre todo protexe o labio e protexe tamén do sol, así que tamén me parece pois un básico, algo básico. Outro produto que me chegou desde Foret é este esmalte de uñas, esmalte 5 Free, elimina un montón de tóxicos dos que normalmente hai nos esmaltes que vemos por aí a diario en calquer tenda, así que pareceme algo que é moi importante, non daña tanto a nosa uña, nin tampouco aporta tantos tóxicos ao noso organismo, polo tanto, pareceme un acertazo. Ademais, sabedes que os esmaltes duran un montón, así que por que non escoller un que sexa mellor para o noso corpo, non? Este tamén é moi apropiado para as mamis embarazadas, que cantos menos produtos con tóxicos utilicemos mellor, e tamén para os nenos, que sabedes que sempre que se pintan as uñas, logo meten as mans na boca ou o que sexa, así que, bueno, é unha opción moi boa. A mí parece moi interesante compartilo con vos, sobre todo se tedes nenos ou as mamis embarazadas. Ten unhas cores fermosas, pinta moi ben, a verdade é que deixa, cubre moi ben, así que nada, aquí vos deixo outra idea. Outro produto que me chega desde Foret é este que está feito a base de aceites esenciais de rosas salvaxes, así que imaginadevos que maravilla. Xa vos dixen que eu tanto no embarazo como agora no posparto e na miña vida diaria utilizo o aceite de rosa mosqueta, tamén o aceite de almendras, pero este me parece que é unha idea tamén maravillosa, 100% natural, que podemos utilizar por todo o corpo, así que aquí vos deixo outra idea, porque é verdade que me escribiste algunhas mamis por Instagram preguntándome cal era o aceite que eu utilizaba, pero bueno, aquí vos deixo outra opción, tamén 100% natural e que vos serve para todo o corpo, ademais que ten a forma de aplicalo moi guai, que é así con este pulsador, que é moito máis práctico. Así que aquí vos lo deixo tamén. Outro dos produtos que me chega tamén é esta base de maquillaxe, que nunca vira tal cousa, é unha base de maquillaxe mineral, mira, que parecen polvos en realidade,
aquí o vedes así aberto como polvos. Isto podedelo aplicar directamente na pel ou senón misturalo coa vosa crema hidratante normal e a verdade é que queda unha textura e unha pel super natural. É unha base de maquillaxe que eu nunca utilizar esta base de maquillaxe así de maneira así nesta textura así de mineral. A verdade é que me gustou un montón, ten factor de protección 15, pero bueno, non é moito, pero podemos aplicar por debaixo un factor de protección 50 e logo ou misturar a 50 con un pouco desta base mineral e xa nos queda todo aplicado. A verdade é que estou super contenta. Bueno, pareceu un descubrimento de algo diferente que dixen, pois mira, vou non enseñar as miñas seguidoras que seguro que lle gusta esta idea. Tamén para regalar, pareceme algo orixinal, diferente e tamén, pois, natural. Outro dos produtos que me chegou desde Foret é este serum que estou utilizando agora mañán e noite. A verdade é que é unha pasada porque non creo moito nestas cousas que din das cremas. Botei esta crema e a piel cambioume nunha semana. Desconfío bastante deste tema, pero a verdade é que, bueno, cando me mandaron desde Foret, pois dixen, bueno, vou probar, obviamente, e a verdade é que me gusta. O que vin que me aportou, non sei a nivel interno, pero o que vexo eu así a nivel externo é máis luz. Este serum, ademais, foi creado por unha persoa bueno, unha mamá que, bueno, pois tivo a mala sorte de ter un bebé que non dormía, entón, pois foi creado por ela, para esas mamis que durmen pouco, ou para as persoas que durmen pouco, que teñen olleiras, que teñen a pel moi apagada. Entón, pois, bueno, tendo esta base, a persoa que o creou sabe do que fala, non? E a verdade é que teño sorte con Lila porque durme como unha santa, espero que siga así, pero con todo é para iso, non? Para peles apagadas, persoas que non descansan, para o estrés, para darlle un pouco de vida á pel. E a verdade que estou moi contenta, levo un par de semanas probando e a verdade o que noto é iso, máis luz. Pois nada, ata aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustaran estes produtos que vos enseñei. Enseñareivos outros que me chegaron desde Foret, que son para os máis pequenos, porque tamén teñen produtos para os nenos, todos 100% naturais, bueno, para nenos e para bebés. Así que enseñareivos máis cousiñas. Quero aclarar que non me pagan absolutamente nada por facer isto fago eu porque quero, e porque, bueno, pois me parecen unhas ideas maravillosas para compartir con vos, e estes produtos, pois eu creo que vale a pena compartilos, porque todo o que poidamos aportar e aplicar no noso corpo que sea libre de tóxicos, eu creo que debemos facer esa escolla. Así que nada, mandovos un bico moi grande, espero que algo do que hoxe vos enseñara vos guste e vos animedes a probalo. Un bico moi grande. Chao!